Quen non coñece o cura da súa parroquia? Esa figura imprescindible, pero que a súa vez pasa desapercibida pola vila ata que chega o seu día, os domingos. Coa misa pasa das sombras ao altar para ser a voz de Deus no mundo dos mortais e deleitar aos veciños cos seus cantos e predicar coa palabra divina. Pero que fan o resto de días? Pois trátase dun traballo 24/7. Ser a voz de Deus na terra ten o seu. Un traballo que é ante todo vocacional e que pode chegar a calquera idade, senón que lle pregunten a don Fernando que quixo ser sacerdote aos 50 anos. Eu veía os sacerdotes cando íbamos ás orquestas, cando íbamos aos povos, e dicía eu, pois a min gústame, parece que me gusta e que me sinto cómodo. Eu xa era practicante, pero bueno, tampouco non, polo traballo da orquesta impedíache, pois, por lo menos como ten que ser para un cristiano bo, pois a misa dominical. E aproveitaba moitas veces nas orquestas, cando íbamos á sesión vermú, pois a misa. A figura do cura tanto está para os días especiais como bodas, comuñóns e demais eventos nos que hai quen mesmo monta a festa na igrexa sen necesidade de dúos nin orquestras. Pero tamén nos días tristes, como os enterros e os cabodanos, nos que sempre están para apoiar a familia. Pero tamén están para nós o resto do ano. Que alguén se quere confesar? Pois ábrese o confesionario. Que alguén mercou un coche ou quere bendicir? Sen ningún problema. É que traballan ata o día da festa. Misa máis extensa e procesión incluída. É que Deus descansou o 7º día, pero para os curas é a xornada na que máis traballo teñen. Eso, sen dúbida, ademais escoitábamos aí o dos cabodano, as bodas, os bautizos. Claro, todo iso ten un prezo e as tarifas varían, non? Temos boas preguntas no aire, Rocío, que a todos nos intrigan e que tentaremos responder no programa doxe. Claro que varían. Os aranceis eclesiásticos poden variar dependendo da diocese ou da parroquia específica. Mesmo hai curas que optan por non cobrar. E tamén poden variar en función dos servizos solicitados, por exemplo, nun bautizo ou nunha boda. Pero nun decreto atopamos os estipendios, ofrendas e aranceis que están vixentes para os servizos religiosos dende o 1 de xaneiro de 2024, é dicir, dende o 1 de xaneiro do ano pasado. Un estipendio é unha cantidade de cartos que se paga por un servizo cando non se trata dun salario formal. De acordo? Podemos ver, por exemplo, no apartado de estipendios, misa, 12 euros. Misa dun cabodano, 25 euros. Ou novenario, as 9 misas, por exemplo, por un defunto, 100 euros. Outro apartado, o de ofrendas, bautizo 30 euros, boda 100 euros, funeral con enterro na mesma parroquia 100 euros, só funeral 50 euros. E por presenza no levantamento dun cadáver, por presenza do cura, 17 euros. No apartado de aranceis parroquiais, expediente matrimonial 30 euros, autorización para celebrar un matrimonio fora da parroquia 20 euros. E por certificados, dispensas e atestados varios, como por exemplo unha partida de algún sacramento ou un expediente de solteiría, entre os 10 e os 15 euros. Como apuntamento, que eu descoñecía, se falece unha persoa que ten contratado un seguro de decesos, a funeraria accede directamente a unha plataforma e fai aí o ingreso nas contas parroquiais. Son uns cartos que chegan ao bispado e que logo o bispado transfire á parroquia correspondente. Imos falar destas tarifas cun xa, poderíamos dicir, amigo do termómetro. Hoxe estamos en Santo André de Teixido. Miguel Mandallo, vou ser directo. Podemos preguntar cal é o salario dun cura? Que tal todo, Bernardo? Pois imoslle preguntar a don Antonio. Don Antonio, pregúntame, Bernardo, canto cobra un cura de media? Así, directo. Pois o soldo básico que cobra calquera traballador. Tuvemos ben anos cobrando 20.000 pesos, pero subironlo porque, claro, quedabas en nada. Oxe, iso é unha cousiña que non te podes enfrentar a pagar o gasoi, a pagar a comida e os gastos que haxa, pero xe estamos ben. Canto cobrades agora mesmo, exactamente? 1.000 euros. 1.000 euriños. Sí. Despois danche un plus polo gasoi que gastas, según o kilometraxe que tes a cada parroquia que tes que desplazarte. E despois tes os estipendios das misas tamén. E a xente é xenerosa con nos outros, a verdade. Eu, polo menos, non teño problema ningún. Claro, porque vos cobrades segundo as parroquias que levades ou por misa?
Non, vamos a ver, cobramos cada un o noso sueldo. E despois, pois, os estipendios, claro, cada un cobra según vai facendo, celebrando, é iso. Claro, por misa son uns 10 euriños, non? 10 euros, sí. Se tuveran tamén en 7 moitos anos, agora subiron a 10. É un precio bastante racional, me parece, non supoño que se manterá. É ben, sin problema. Claro, por exemplo, vos, os curas, que cando vos xubilades, se vos xubilades, porque claro, é vocacional a vosa profesión, tendes dereito á xubilación? Sí, claro, é máis pequena. Entón, o que se suele é compartir os estipendios das misas, o que ten varias misas, pois pasa ao mellor ao seminario, onde haxa sacerdotes xubilados para que poidan manter un nivel de vida, pero bueno, non hai problema. O obispado vai cubrindo os gastos. Nosotros non somos como calquera outro oficio, tú mismo dixeche, é un oficio vocacional, estamos arroupados pola diocese a que pertenecemos, e claro, é unha cousa que é un traballo que lle queres, non solamente vives del, xa ora. Queres, e entonces, pois, igual con un profesional que fundou unha empresiña, que fundou un traballo, que abriu un comercio, pois doiche deixalo, salvo que teñas eivado ou que teñas algunha cousa enfermo, pero o noso, claro, é moi que che sal das entrañas, é dicir, e además o teu oficio é a tua vida, vai todo xunto. Entón, claro, pousalo costa o seu traballo. De feito, hai sacerdotes moi maiores que non queren deixar, porque, claro, é a súa rutina, a súa vida, suelen estar moi arroupados tamén polos feligreses, e nada, aí che vai. Ao final levas toda unha vida dedicada ao Señor, á Igrexa. E a cuidar tamén as vidas dos demais, a levarlles a Deus, que é unha cousa que nos complementa. Non volvémonos uns materialistas, vamos, que non hai por onde collernos. É iso o aspecto trascendente da vida é moi importante, nós sabémoslo, por iso pois o levamos aí con gallardía, ainda que os tempos para a fé están un pouquiño opacos para todo isto, pero merece a pena precisamente, porque agora hai que ser, para ser crente hai que ser valiente e ter unha personalidade forte, sobre todo a xente da vosa edad, e coller o toro polos cornos. Pois xa vedes, compañeiros, canto cobra un cura aquí, en Galicia. Grazas, Miguel, e grazas sempre aí por atendernos a don Antonio. Bueno, rapaces, están ben remunerados os curas, 1000 euriños, consigo rascarlle mandallo, que o salario dos sacerdotes. A verdade é que cobran pouco. Sí que é certo que se vende que cobran 1000 euros, e ademais os prezos que veíamos que contaba Bernardo polas misas e demais son precios moi populares, ou seja, unha misa 12 euros, un novenario xa son 100, fante precio, como é desconto de grupo, como pides 9 misas, fan desconto, non? Pero sí é certo que, bueno, vendo os prezos, a verdade que son moi populares. Unha boda decía 100 euros, pensa que os cartos que gasta a xente nunha boda ao final, entre flores, o DJ, o restaurante, non sei que, 100 euros para o cura, pois tampouco é... Pero logo a xente dá máis cartos aparte, non? Sí. É unha caixiña de ovos... Efectivamente, a Santa Clara, ofrendas de moitos tipos. Don Antón é un grande amigo do programa que acuñou frases míticas como, por exemplo, xente deteriorada, que botamos man dela de vez en cando, que reforzou o cepillo, que antes tiña de madeira e puxo sabe Deus de que aleación, para que non lle leven co cal. Entendemos que por esa vía algo de financiación tamén vai entrando, pero hoxe tamén nos aportou un novo concepto. Cal? Cobramos, pois, o salario que hai. O SMI, que é o salario mínimo interparroquial. Aí o temos para percorrer San Andrés de Teixido e toda a canta Galicia. Totalmente, que escoitar este home dá gusto. Lidia, a ver, están ben remunerados os párrocos ou non? Primeiro que é unha profesión sin paro, non sei se saben ofertas no SEPE para cura, pero decía sempre Pepo, non hai xente para traballar, pois mira, aquí temos unha profesión sin paro. Eu penso que ese tamén é o salario base, despois están os extras, e non sei se o aloxamento está incluído. Bueno, moitos viven nas residencias parroquiais. Por eso, que pagar un alugueiro hoxe en día, sumalle un alugueiro a ese salario, igual xa non é tan baixo cos extras e con todo isto, digo eu. Sí, claro, pero en moitos casos tamén teñen unha cesión que é a casa parroquial, que tampouco pagan, a veces tamén se lle cede a luz, a auga, pero eu tamén quería reincidir no que... Perdón, é coche de empresa. Sí, porque hai algunhas ordes que teñen, claro, teñen unha comunidade grande e teñen 2 ou 3 vehículos que despois van prestando tamén. E a xente, os fregueses que viven a súa fe con moita
paixón, estas tábuas de prezos non a respetan para nada, dañen moito máis, porque sinten admiración por este tipo de figuras, a fe Bueno, as libre. fregresas sabemos aquí unha vez que auténtica devoción por don Antón, vamos. Non solamente cartos, levanlle cousas da horta, levanlle repolos, judías, patacas, de todo, porque é a súa maneira de mostrar cariño. Non, ademais, é unha maravilla sempre ver como escoitan, que algunha vez que estivemos con auténtica devoción.